Como sempre, moi bo día e moitas gracias a todas, a todos, por asistir a esta rolda de prensa. Como saben, vimos de celebrar a Xunta... Perdón? Pero agardamos, non? Vamos. Non, por Dios. Agora sí, entonces, bo día, decía, gracias por asistir a esta rolda de prensa. Vimos de celebrar a Xunta de Portavoces que marca, que establece a data da sesión plenaria na que se vai debater e votar o límite de gasto non financiero da comunidade autónoma. Este, como saben, é un paso estratégico, imprescindible, para a tramitación dos orzamentos do vindeiro ano. Pois ben, confírmolles que ese pleno extraordinario celebrarase este xoves, 30 de xullo, ás 12:30 horas. Como xa avanzou onte o presidente Rueda, tras a reunión do Consello da Xunta, o teito de gasta para 2027 supera por primeira vez na nosa historia os 15.000 millóns de euros. En concreto, sitúase en 15.022 millóns de euros, o que supón un incremento dun 5,5% respecto ao anterior exercicio. Esta cifra é a que vai marcar o traballo de todo un goberno para que as contas do próximo ano poidan entrar en vigor o 1 de xaneiro. E para iso, a previsión é que se presente neste Parlamento pois no mes de outubro. Sen perder ningún só día, a Xunta cumpre con rigor os prazos para que Galicia siga avanzando nun modelo de país que ten como piares fundamentais o primeiro, a estabilidade e a confianza. Fronte á inestabilidade política e financiera que se vive a nivel nacional e internacional, o goberno de Alfonso Rueda ofrece certezas. Mentras outros gobernos viven no bloqueo, Galicia aproba as súas contas en tempo e forma. Ter orzamentos cada ano é a mellor garantía de crecemento e de calidade na prestación dos servicios públicos. O segundo, a solvencia baseada en recursos propios. Por primeira vez desde a pandemia, este teito de gasto histórico non depende de fondos extraordinarios ni dos plans europeos MRR que conclúen este ano. A nosa capacidade de gasto legal increméntase en 782 millóns de euros e finánciase exclusivamente a través de recursos ordinarios. Esta é a proba dunha xestión eficiente, solvente, que ademais reduce o endebendamento ao 12,6%, anticipándose 3 anos, nada menos que 3 anos, aos obxectivos fixados no Plan Estratégico de Galicia para 2030. E o terceiro, unha economía que crece e que crea emprego. Galicia encadeará 7 anos consecutivos de crecemento sostible, mellórase a previsión do PIB ao preverse un avance do 1,9% para 2027, pero quizás o dato máis importante é que se estima que a taxa de paro calla ata o 7,7%, rozando mínimos históricos na nosa comunidade. Creo que esta situación de estabilidade e rigor que vivimos en Galicia contrasta claramente coa parálisis que hai a nivel nacional onde goberna o señor Sánchez. Non foi quen de aprobar un só orzamento, senón que nin tan sequera se atreveu a presentalos. E fronte a este deserto de xestión en Galicia respondemos con feitos. E con estas contas, as prioridades da Xunta para 2027 quedan garantidas. Esas prioridades son reforzar os servicios públicos, impulsar o novo sistema productivo a través da innovación, dar un pulo definitivo ao acceso á vivenda e garantir o mellor xacobeo da historia. Un éxito na xestión ante o que o BNG, pois, segue na mesma actitude de sempre. O non a todo, o non preventivo. Chama a atención que saíran xa onte criticando o teito de gasto antes sequera de escoitar as explicacións do conselleiro e criticando tamén uns orzamentos que nin sequera están elaborados.
Aquí en Galicia descualifican absolutamente todo, por sistema. Pero en Madrid aplauden que se goberne sen orzamento, apoian un modelo de financiamento prexudicial para Galicia e incluso non se opoñen a unha senda de déficit que eles mesmos recoñecen negativa e non compartida. Por parte do Partido Socialista de Galicia, pois entendo que despois do manifestado nesta mesma sala fai escasos minutos pola señora Méndez na súa intervención ante vostedes e da satisfacción que expresou polo incremento da recaudación e pola boa marcha da economía, votarán favorablemente o teito de gasto. Así agardamos e creo que sería unha magnífica noticia a ver se por unha vez o PSDG é capaz de desmarcarse do Bloque Nacionalista Galego e facer algo en positivo por Galicia. Avancelles tamén, creo que xa o saben, que o mesmo xoves, xusto antes de que se celebre o pleno extraordinario do teito de gasto, terá lugar a reunión da Diputación Permanente ás 10:30 horas. Unha sesión convocada formalmente para solicitar a comparecencia do presidente para que poida contar o que xa todos sabemos, cal é a postura da Xunta respecto do novo sistema de financiación. Creo que sabe todo o mundo sobradamente cal é esa postura, do mesmo xeito que coñecemos todos cal é a postura de cada un dos grupos ao respecto. Ese debate, sen dúbida, vai vir marcado pola reunión do Consello de Política Fiscal e Financiera que se celebra mañá mércores, unha cita na que lamentablemente, segundo as informacións que fomos coñecendo, todo apunta a que se vai consolidar un trato absolutamente lesivo para Galicia. Imos ver como se trata de ratificar un modelo de financiamento pactado un financiamento pactado de forma unilateral e opaca co independentismo catalán, un privilexio insolidario no que Galicia, de forma clara e evidente, sae perdendo, e perdendo moito. Fronte a estes pactos de despacho que restan recursos aos servicios públicos dos galegos, o Goberno da Xunta vai defender, como fai sempre, con total firmeza e con máximo respeto institucional, o que nos corresponde aos galegos por dereito. Todas elas son cuestións fundamentais para que Galicia continúe a ser un país coñecido pola súa solidez e pola súa solvencia económica. En estes días, creo que todos tomamos conciencia das dificultades na que se pode entrar as distintas institucións cando se perde a solidez e a solvencia. Sirva como exemplo máis recente o que está a acontecer na Universidade de Coruña cunha situación económica certamente moi preocupante. Unha situación que non é froito do azar, senón dunha herdanza directa da xestión do seu rector, o señor Abalde, tamén, por certo, é diputado desta Cámara. Hoxe, a Universidade de Coruña paga as consecuencias de anos de parálise e desadaptación estrutural, deixando a institución nunha posición de extrema vulnerabilidade que require de medidas urxentes, algo que afortunadamente en Galicia non pasará polo bo facer dun goberno que leva xa moitos anos cumprindo con todas e cada unha das súas obrigas. E pola miña banda, pois máis nada, quedar á súa disposición por se precisan algunha aclaración sobre este tema ou algunha pregunta sobre calqueira outro. Perdón? Sí. Bueno, a mí me consta que o conselleiro ten billetes para ir mañán a Madrid. Ahora, se hai unha solicitude de todas as comunidades pedindo que se aprace, entendo que o que corresponde primeiro que se pronuncie o Ministerio para ver se atende esa solicitude que parece bastante razonable e que obedece a un único motivo que parece que non entenderon as persoas que me antecederon no uso da palabra nestes micrófonos. Cando un pide que se modifique a data dunha xuntanza é porque ten intención de ir a esa xuntanza, porque ten intención de participar nos traballos que nela se fagan e porque ten intención de facer aportacións e levar unha negociación, como sempre pedimos, multilateral. Agora, para que a negociación sexa real, pois teñen que darse os presupostos que está pedindo a Xunta de Galicia. Ter a información, facer unha aportación total dos distintos datos que permitan facer unha evaluación polo miúdo e un traballo serio e razonable e, polo tanto, eso que estamos pedindo, que se nos traslade a documentación que todavía non se nos trasladou, que se teñan en conta as achegas de calado que se fixeron por parte de distintas comunidades autónomas e que todavía non foron respostadas polo propio Goberno de España e, con todo isto, poder establecer unha xuntanza do Consello de Política Fiscal e Financiera seria, rigurosa, donde haxa unha negociación real
e non o trágala que nos pretenden impoñer despois de ter todo pechado con quen, por certo, leva anos negándose a participar no Consello de Política Fiscal e Financiera. Non parece razoable que o que se decidiu a porta pechada nun despacho se lle pretenda despois impoñer ao conxunto das comunidades autónomas cunha xuntanza que a día de hoxe máis parece un paripé que un intento real de chegar a acordos. Nos esperamos que haya vontade por parte de todos e, polo tanto, se produza ese adiamento que simplemente permitiría que esa negociación fose real, en a que poidese haber un intercambio real de posturas e posicións que permita chegar a un consenso que é o que levamos defendendo durante moitísimo tempo. Algúna outra cuestión? Non? Nada máis? Pois moitísimas gracias e vémonos o xoves.